O PP de Ribeira critica a falla de previsión do Goberno municipal na xestión do desaloxo das avesadas. Consideran que o Executivo tiña que ter adoptado medidas disuasorias para evitar que os inquilinos que ata o de agora moraban neste bloque de vivendas ocuparan outras edificacións como xa ten acontecido. O que creo que fallou foi pois ese dispositivo de prevención que tiña que ter feito pois o Executivo local para que eso non fose unha mudanza como foi en vez dun desaloxo. Estamos a falar de que pois todas esas persoas que saíron do edificio das Avesadas, agora pois se concentran, se mudaron pois a outros puntos do noso municipio, polo tanto se duplican os problemas, polo tanto agora sabemos que hai problemas na rúa Cristóbal Colón, sabemos que hai problemas na rúa Romero Ortiz, así non lo fan chegar pois con moitísima preocupación os veciños, así nos transmiten pois ese desamparo que sinten por parte do Executivo local, co que xa en varias ocasións pois se acercaron a falar, e dende logo do que recibiron moi pouca empatía. En relación con esta situación, os populares levarán a pleno unha iniciativa para o derrube da segunda casa da rúa Romero Ortiz, adquirida polo Concello no ano 2022, co fin de recuperar este espazo para o esparexemento da veciñanza. Que ademais de poñer, pois, como digo, énfasis nesa preocupación que ten a veciñanza pola seguridade que de novo volve pois a estar presente nese barrio, nun barrio que é un barrio histórico do noso concello, un barrio que ademais pois está conformado por xente bastante maior en xeral, por familias, por vivendas unifamiliares, por edificios históricos, como ben coñecedes, que sempre foi un barrio tranquilo, que xa no seu momento pois tivo un problema de ocupación, un problema de ser un punto de drogas con aquela famosa casa que agora está derribada, pois agora volve a ver pois ameazada esa tranquilidade na que vivían con esta nova ocupación dos inquilinos das Avesadas. Pois, máis aló desta preocupación, queremos expresar nesa proposición pois o que é o derribo da segunda casa de Romero Ortiz. É verdade que al ano 2022, cando existía ese problema inicial de ocupación, o Executivo de Manolo Ruiz realizou xestións para poder mercar aquelas dúas casas, mercaronse as casas cun préstamo do Instituto Galego de Vivenda e Solo, un préstamo que estamos amortizando e que non estamos executando, e polo tanto eu creo que o que hai que facer é executar ese préstamo e dende logo poñerse a facer o derribo desa segunda casa e a condicionar ese espazo, que era un espazo que iba a estar dedicado pois a ocio e lecer do que vai a ser a veciñanza do barrio de Romero Ortiz.